Vimos de registrar unha proposición non de lei eh, para, eh, cunha proposta de resolución moi clara para instar o goberno galego a que regule eh, a formación en igualdade e prevención eh, a tal oita contra a violencia de xénero para todo o personal ao servicio da Administración Pública. Nos consideramos que a violencia de xénero é un asunto eh, de vital importancia hoxe eh, eh, e, portanto, eh, consideramos fundamental que os recursos en materia de violencia de xénero non só se mantenhan, sino que se incrementen. En ese sentido, consideramos que o balance que ten feito a Secretaría Xeral de Igualdade en relación aos recursos destinados á violencia de xénero, pois para non son satisfactorios. Son satisfactorios porque non só se manteñen sino que, en algún caso, eh, se incrementan. Non? Pero